vou explicar como inserir unha etiqueta. A etiqueta pode ser de texto, que é o que vamos a inserir. Isto sería unha etiqueta de texto. Isto sería unha etiqueta de texto con un subrayado. Vamos a ir a engadir unha actividade ou un recurso e seleccionamos, case abaixo de todo, a opción etiqueta. E damos a engadir. E nos aparece aquí o texto de etiqueta. Nos podemos poñer aquí pois o que vexamos. Ponemos lle poñemos unha información que consideremos que temos que poñer e o que me parecería interesante é resaltar algo. Para resaltar algo temos que seleccionar a opción esta da bombilla e temos aquí estas opcións de resalte. Por exemplo, podemos poñer un azul, non? Queremos poñer algo en negrita, pois podemos poñer algo en negrita ou en cursiva, e tamén podemos incluso cambiar a cor das letras. Isto sería un texto podría quedar así. Teríamos aquí esta etiqueta. A proposta que vos fago é que fagades unha etiqueta onde haxa algún resalte, que sería isto de aquí, e onde algún colorido, que teñan coloridos, algo de colorido.